horas lectivas, non? Entón, para nós é moi importante poder colaborar con todas e con todos eles para poder facer disto unha corresponsabilidade. Tamén agradecervos a todas e todos vos porque sempre dicimos que o noso programa ten por obxectivo sementar unha semente de igualdade e que vos vades a ser as entes transmisores desa semente. Vades a intentar que a igualdade sexa real en todas as vosas contornas, e non intentando denunciar cada unha das violencias machistas que poida haber ao voso redor, non tolerando ningunha pequena discriminación. Este programa, ao mesmo tempo, trata de visibilizar o traballo das mulleres artistas, que moitas veces tamén teñen máis dificultade para ter as mesmas posibilidades laborais que os seus compañeiros homes. Teñen máis dificultades para estar visibles nos museos, para estar nas coleccións, para estar nas programacións culturais. Entón, este programa trata de poñer o foco nelas, porque temos moitas artistas e moi valiosas, con moito talento. E, ademais, neste caso, neste programa, sempre lle damos as grazas porque traballar o tema da violencia machista dende a arte é moi complexo, porque para facernos sentir, elas teñen que sentir. Así que hoxe lle quero dar as gracias a Analía Beltrán Janés por facer esta peza específica para Mulleres en Acción Violencia Cero, porque é unha artista implicada coa igualdade. E antes de dar paso á deputada de Igualdade e despois ao alcalde que pechará esta intervención, vamos a ver un vídeo que recolle a anterior edición deste programa, a quinta, agora xa estamos na sexta, para que vesades un pouco a todos os lugares que chegamos con este programa. Moitas grazas. Libre a miña alma. E libre o meu pensamento, que se alza do ceo e descende da terra.
Moi boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, quería disculpar a presidenta da Deputación, que estaba previsto que estivese hoxe aquí acompañándovos, pero por unha cuestión de axenda finalmente non puido estar. E dende a Deputación de Pontevedra agradecerlle ao centro e ao Concello que vixen a ben participar neste programa e que ano tras ano estén volcados con violencia cero. Este é un programa estrela da Deputación de Pontevedra e o que pretendemos é lograr ese violencia cero que leva no seu nome. Concienciar a sociedade dentro do mundo da cultura para que entendamos todos a situación que estamos a vivir, o freo que temos que facer para parar o que está acontecendo coas mulleres. No que levamos de ano, levan asesinandas 5 mulleres, pero cada ano esa conta ponse a cero e temos que volver a empezar. Pero que dende hai estadísticas xa asesinaron a máis de 1000 mulleres. Esas estadísticas só contemplan as mulleres que son asesinadas, pero a violencia de xénero é moito máis amplia. Facerlle dano aos fillos para facerlle dano ás súas nais, violencia física, violencia psicolóxica, e o que pretendemos con concienciar é que a sociedade entenda que as mulleres somos igual de libres que os homes para decidir que queremos facer e para decidir sobre a nosa vida. Un home, polo feito de ser home, non pode decidir cando a nosa vida remata, nin pode decidir cando podemos sair á rúa, non pode decidir como ir vestidas, que estudar, con quen falar por teléfono, e iso tamén o tedes que vos tedelo que transmitir, porque vos sodes as novas xeracións e sodes os encargados de facer unha sociedade mellor. Non se trata de inculcar valores que máis alá de que non sexa o respeto. Concienciar, co significado que nos utilizamos concienciar, é que a sociedade entenda os valores da igualdade. Non é poñer o home nin a muller por encima do outro, é que todos somos iguais, e iso é o que pretendemos que a sociedade recapacite sobre elo. E vos sodes os encargados de facelo, e vos sodes os encargados de mover a sociedade para alcanzar esa igualdade. Neste tipo de accións, dentro do mundo da cultura, pretendemos mostrar esas situacións, porque o mundo da cultura tamén é un mundo moi masculinizado, un mundo onde as mulleres cóstalles arrincar, por iso son todas elas mulleres que levan a cabo accións en diferentes eidos para recapacitar sobre a situación que estamos a vivir. Espero que de aquí saiades pensando sobre isto, que faledes entre vós, que é unha situación da que hai que falar, e hai que falar con naturalidade para poñerlle freo e para entender que isto non vai cambiar ata que entre todos intentamos que cambie. Por iso é tan importante que as novas xeracións estén involucradas neste tema. Espero que dende hoxe pola tarde faledes entre vós e faledes co resto dos vosos compañeiros, amigos, familiares, para intentar mudar esa sociedade, esa concienciación da que vos estaba a falar. Espero que cumplamos con o noso obxectivo e que en breve, a poder ser, teñamos que deixar de facer este programa porque conseguimos o noso obxectivo, que é violencia cero. Moitas grazas. Bueno, remato rápido, por suposto, dando as gracias á Deputación de Pontevedra por ter elexido Nigrán para facer uns de seus actos de violencia cero. Este mes rematamos o mes de marzo con esta actividade dentro dos actos do 8M. Patricia, que é a concelleira de Igualdade, gracias por todo o que fixeche. Vivi, Marina, que nos acompañan. Por suposto, a Paula, a Vicky, a Raquel. Todo sería imposible sin a colaboración, sobre todo sin o compromiso do cole no que estades, do instituto no que estades, de Escolas Proval. Polo tanto, o noso máximo agradecemento de todos que estamos aquí, a Daniel,
e a todo o equipo directivo e a todos os alumnos por acollernos nun acto como este. Daniel, se queres decir algo a teus alumnos, cedolle o peche do acto ao director do Instituto Escolas Proval. Moitas gracias. Bueno, eu vou ser moi breve, vou agradecer ás autoridades que están aquí con nós, que son realmente os que facilitaron a actividade que vamos facer hoxe, unha actividade artística, unha acción que pretende que os artistas e o público que sodes vos, ou somos nós os que estamos aquí presentes, non sacralicen a arte e metamos ali dentro dun museo, sino que sexa algo participativo, social e que todos nos involucremos nesto. Quero dar as grazas primeiro a dona Carmela Silva, presidenta da Diputación Provincial, que, como decían os meus antecesores, non puido estar hoxe aquí, pero estaba previsto que se estivera, a Juan González, alcalde de Nigrán, a Paula Cabaleiro, que falou antes, comisaria do Programa de Igualdade, que foi a que introduciu esta actividade de hoxe, a Patricia Diego, Marina Vidal, Viviana Peixoto, concelleiras do Concello de Nigrán. E tamén a artista Ana Lía, que supoño que está por aí entre bambalinas, esperando para facer a súa performance. Unha cousa nada máis, vamos un poquinho xustos de tempo, eu tiña pensado dar, pois son profe de historia, non o podo evitar, entón non vou a facer todo o speech que eu quería facer, pero sí que me congratulo, me alegra que esta actividade a esteamos facendo hoxe, día 22 de marzo, que nin é o día 8 de marzo, que é cando se celebra o Día Internacional das Mulleres, pero que está aí entre dúas augas, entre ese 8 de marzo e o día 25 de marzo, que son dous feitos, non digo fundacionais, porque iso xa ven do século XIX, pero son dous dos feitos importantes para a vindicación dos dereitos das mulleres, que antes falaban as miñas antecesoras neste micrófono, e que hasta certo punto son as que abren ese camiño a situación na que estamos agora. Pensade que en ese día 8 de marzo, que foi declarado Día Internacional da Muller e da Paz Internacional, coidado, en 1859, e o 25 de marzo de 1911, onde morren 123 mulleres e 23 homes nun incendio dunha fábrica, unha camisería nos Estados Unidos, en Nova York, que curiosamente o país que decidiu celebrar o Día Internacional contra a Violencia das Mulleres máis tardíamente, máis serodiamente, ata 1994, non vai aceptar eso, que en Europa si está asentado dende finais do século XIX ou dende principios do século XX. Nada máis que eso, vamos a deixar paso á artista, que realmente a que debe cerrar esta sesión, e moitas grazas a todos por estar aí.
Muchas gracias a todos los que han estado aquí conmigo y muchas gracias a quienes me han invitado, que no voy a ir nombrando para no extenderme, pero que solo decir que llevo muchos años trabajando y tener esta oportunidad para mí ha sido maravilloso. Muchas gracias a todos.